Para a todos, bienvenidos un día máis a Cotío Como xa sabedes, son os espacio de entrevistas en Madal Televisión Hoxe está con nos Eladio Fernández, o candidato a Alcaldía de Punxín por compromiso por Galicia Para falarnos un pouco do seu programa e das súas propostas para estas vindeiras eiras eleccións Que tal Eladio, como estás? Benvido Moito ben, moito gracias Bueno, como acabo de comentar, comeza pois, un pouco esa carreira xa un pouco máis apresurada polas eleccións do 28 de maio. Eh, bueno, como candidato á alcaldía, creo que era unha decisión que tiñas bastante clara, non? Sí, certamente. A ver, eu foi cuatro anos, eh, cheguei a Punxín, que son de ali, pero uh -huh. para -huh. a miña actividade profesional non estaba tan unido a Punxín con a idea de, de axudar, máis ben de axudar e eh, sí. eh, colaborar nun, no, no puesto que me puxeron os ciudadanos, no? uh -huh. os ciudadanos puxeronme na, na oposición, eh, encantado, fixen. Lo que pasa é que, bueno, a verdad que mm, non, non vexo eu a este, a este uh -huh. goberno para, para darlle outros 4 anos, porque unha vez que vexo as cousas por adentro e falo ca xente, pois, pues, claro, é unha rémora, se xe tiña moito dito moitas veces, ustedes, ustedes, son un engaño para este, este pueblo. Entón, bueno, pues, a democracia permite nos os catro anos podamos, podamos sí. intentarlo. É bono facer, bono facer para, para, bueno, a ver se si podo eh, axudar a cambiar o signo deste pueblo e, eh, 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 bueno, que o goberno municipal sirva sirva para os ciudadanos, que é o que se trata, non? de que sea eficaz, que gestione, uh -huh. que os ciudadanos se sintan respaldados por unha institución municipal, e, eh, eh, bueno, vou a presentarme con toda a ilusión do mundo e donde digan os ciudadanos, pois aí, aí estaréis, se me dan a opción de gobernar de maravilla, e se me mandan á oposición, pois pues, traballarei da oposición, porque tamén se traballa, podense facer moitas cousas. Así que aí, aí estaremos, facendo unha campaña o máis dignamente posible, e sobre todo falando ca xente, que é o máis importante. E bueno, estivemos aquí varias veces falando precisamente de como iba esta legislatura e de algúns problemas que considerabas que tiña este goberno. Un pouco un balance xeral destos de catro anos que nos fagas? Bueno, pois pues un, un, balance pésimo. O sea, que non podo... Pero Non é dicir, bueno, a oposición critica. Uh -huh. É que non me queda outro remedio. Levo, levo, levo catro anos. E digo que me presentei ca idea de incluso na oposición, porque eu É o que quero o meu pueblo, o sea, que, que, vai, que lle vai a ben. Se si teño que estar na oposición toda, todo o tempo, pero lle vai ben o pueblo, para min, entende, porque a mí é o que me interesa é o pueblo. O que, o que pasa é que non vin eso, non? Vin, vin unha, unha forma de, de, gobernar, de mal gobernar, pois cicatera, solamente ca súas cousiñas, eh non se non se mira por o pobo, non se gestiona, eh están buscando pois eh, eh pu cousas puntuales que a eles lle interesan, discriminando o, o, a parte do pobo que non lles interesa ou que saben que non lles vota, esas cousas que nun pueblo pequeno a, a política que oh. evidentemente presentámonos por partidos políticos, pero non que un, un pueblo pequeno que non hai que gobernar pois eh, as aceras, a luz, a, os alcantarillados, os sí. camiños, eh, que non haxa baches, eh, que veña máis xente o posible, eh, é dicir, esas cousas creo que a política hai que deixala ao, lado, dicir, hai oh. que hai, hai que hai que gestionar porque sí. porque é o teu pueblo, non? Eso non o vexo. Entonces por eso Por eso eu eh, digo, bueno, esta gestión Que non, non foi feita como se debe eh, Dixémoslo yo moitas veces Pois ten que cambiar Porque perder outros 4 anos Veñen xa 4 anos, 4 anos, 4 anos eh, Claro, a xente desanima Moitas veces, pero, fano, eh, pero vou a concello Non me fan caso, claro Entonces, eu creo que eso ten que cambiar Por eso, me vou a presentar de Novamente, con a ilusión de que esto cambie E que os ciudadanos sepan Que eh, a institución municipal Está ao servicio dos ciudadanos Voten a quen lle voten, unha vez que acaban as eleccións, é dicir, vou ando alcalde e o alcalde vai, vai sei que vai intentar arreglarme ese problema do, do, do ámbito municipal. E se non o vai a poder arreglar, vai explicar por que non o pode arreglar. É dicir, eh, eh, non miramos matrícula de persoas, sino que, dicir, mire, isto eh, é unha competencia municipal e vais arreglar, eh, eh, e eh, vou non intentar arreglar neste tempo. Se <laughs> si non lle podo facer, vou explicar por que. Porque a xente ten que, ten que saber. Claro. O iso é a, a, a o que eu intento, eh, o que vou intentar facer n, eh, de de e o que me parece que non eh, non me parece, estou seguro que non se fixo nos 4 anos anteriores, que aí ven a resposta a súa pregunta, <laughs> sí. que non se fixo, entonces pois claro, eh, os cidadanos estamos para axudar e eh, para eh, sobre todo cando temos esta inclinación de do ámbito político uh -huh. para que as cousas funcionen mellor. Uh -huh. E é o que, o que o que penso que que se pode que se pode facer, uh -huh. e non cabe dúda. Eh, eu xe digo, a miña idea, si, digamos, básica eh, para, para Punxi, nos, nos, catro, nos catro anos, por eso me quero presentar, eh, vai fundamentalmente eso. Primeiro, eh, abrir as portas aos ciudadanos, a todo tipo de ciudadanos, como ten que ser, ademais, non pode ser de outra maneira, para que sepan que a institución está ao servicio dos ciudadanos. Ese é o máis importante. É que, se mm, si se pode, van a solucionar o problema ou lle van a explicar por que Por que motivos non se pode solucionar? Porque a veces non se pode solucionar todo. Sí. Ou porque hai que esperar, ou decir, unha serie de cousas, non? Entonces, temos eh eu tiño dúas ideas. Hai cousas de orde, de orden interno que, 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 que competen, que se pode facer sin, sin buscar a xuda fora. Uh -huh. Eh, moitas cousas que non se fan. Eu xa outro día, ayer, eh, precisamente, estaba cunha señora e mira, tiña aquí unha, unha rejilla na calle, levo anos dicindo, e mire como se move, da vou caer dentro do, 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 dese, unha rejilla de, de ferro e tal. A ver, poño este exemplo, hai cousas, moitas cousas nun concello que, que fan o benestar dos ciudadanos uh -huh. e que non se necesita acudir á xunta nin á diputación, senón que co sí. presupuesto, do que hai no, no Concello, poden se arreglar moitinho, moitas cousas, entón, de orden interno, entón, todo o que se poda solucionar de orden interno, uh -huh. hai que solucionálo, sí, claro. e iso é unha das cousas enormes que fala, Que faltan. Evidentemente, hai cousas de orden externo tamén, evidentemente, que hai que contar con outra institución, sí. bueno, pois hai que fazer gestión, se hai que ir a xunta baixa, se hai que ir a un ministerio baixa, se hai que pedir unha axuda, porque se pode pedir de fondos europeos, pídese esa gestión Aquí non se fai absolutamente nada deso, de dese tipo. Ese é a gestión. Pois, pues, eh, en, esa, en esa línea teremos que, que movernos tanto de orden interno... De, podo dicir que, mire, o presupuesto de Punxín en, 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 está en torno a medio millón de euros. Uh -huh. Pequeñísimo, porque somos 700 habitantes. Uh -huh. Pequeñísimo. Bueno, xoito día fixamos unha reunión en unha comisión de contas que é obligatoria, porque senón uh -huh. non a facían. E non dan ningún tipo de explicación a nada. ¿no? Pero como é obligatoria, Bueno, pois pues, cal é a nosa sorpresa cando o 30% do, do orzamento deste de ano non se ejecutou. O sea, o 30% do presupuesto que ten Punxín quedou sin gastar. Por que? Porque non son capaces de gastalo. O sea, porque para ejecutar hai, que seguir un procedimiento. Es decir, sí, non hai de claro. bueno, coño, decir, pues, hai que, bueno, para pa isto, pois pues, sigues un procedimento administrativo e chegas unha resolución onde se gasta, non? Sí, sea adxudicando unha obra ou que sea. Bueno, pois, pues, por deixadez, porque non, porque non lles interesa, porque non é o seu problema. O seu problema son as cousiñas personales, diles. Pois o 30% do, do orzamento deste ano quedou sin ejecutar. É dicir, pode dicir que cousas e cousas e cousas que punxín é un auténtico descalabro, un desastre, é un, un digo eu, unha, unha, ustedes son unha rémora para este, para bueno, porque nin fan, nin deixan facer, porque mm, estando en 4 anos na oposición, puxenlle, eh, fixen 36 mocios, positivas para Punxín. Uh -huh. Fora da política, de cousas que fan falta para sí. Punxín, nada de política. 36. Non re, rechazaron as todas menos unha. Dígolle unha, que foi a primeira que puxen, que é un plan general para Punxín, para que ordenar Punxín, para que sí. Punxín crecera. Ya aprobaron, yo cabo dun hor meses pregunto yo, "E o plan general que aprobaron ustedes a única cousa que me aprobaron?" E dice, "Bueno, non a facemos porque non hai cartos." Fíxese, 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 se non hai cartas, pero un plan general faise durante moito, non se fai nun ano, leva varios anos, vanse sí, asignando claro. unhas cantidades, o 80% pago a xunta. Un desastre. Mm, bueno, que hai que cambiar. Non queda outro que, que hai que cambiar. E, e en ese sentido, pues, eu, eu, teño un, unhas ideas básicas dun programa para Punxín, que si quere, pois pues, eu lle explico, lle explico un pouco onde se van a basar. Fundamentalmente, se digo basada en principios generales de atención aos cidadanos, de, de gestión, de gestión interna, de solver, resolver, primeiro resolver as cousiñas que podemos nos Pues, uh -huh. eh, problemas de alcantarillado, de luz, eh, eh de defectos de, de, de camiños eh, de, que, que se caen, eh, muros que non deixan, que, que ofrecen peligro, eh, montóns de baches, etcétera, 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 que mañá o Concello ten capacidade para solventalo, sí. pois pois pues, solventemos eso. Eh, noutro orden de cousas, eh eu creo que punxin, hai que aproveitar o que temos, porque eh, eu creo que é lógico, tamén hai que a política tamén é lóxica, é sentido común, <laughs> no? O sea, temos que buscar o que o que non temos, pero é difícil porque tamén o buscan outros, pero hai que buscarlo, gestión externa. Evidentemente axudas, subvencións, todo o que queiran. Uh -huh. Pero eh no, no orden interno, punxin É un pueblo pequeno pero con capacidades extraordinarias que están sin, sin, sin explotar. Uh -huh. eh, mire, por exemplo, vamos a poñer mm, dúas ou tres vías posibles que ten pues, Eh, Empecemos co tema, xa falado moitas veces, pero do termalismo. Pois pues, sí. ten unha, unha capacidade termal uh -huh. eh, que acaban de facer unhas charcas ali, pero sí. que ventendo eu que iso non vai a dar ningún resultado porque a, as cousa, a o, o termalismo hai que velo como algo que se explota, pero que mm, os, atrae aos ciudadanos. non pode dicir, bueno, pasar aquí un pilón e tal, dicir, non, para que facer unha cousa, a ver, non se trata de de unha obra mm, magna, enorme, pero eh, que que tenga eh, a xente quere comodidades, sitios adecuados, eh, un bo acceso eh un boas instalacións con con, con complementarias, uh -huh. decir, algo que atraiga porque hai moitos sitios xa, entonces uh -huh. se si queres, traer, bueno, facemos un termalino Eh no tema de de agricultura, eh, eh digo yo estamos en Carballiño e eh, eu recordo cando era neno eh eh Punxín era a despensa de Carballiño. O sea, Punxín eh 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 a plaza aquí, xusto aquí nos arredores onde estamos, eh estaba chea de produtos de Punxín, porque ten un microclima eh especial, onde non hai tantas xiadas e tal, veñen en seguida as legumbres, uh -huh. ensalada, eh, tomates, eh, eh este cebolas e todas estas cousas de legumbres veñen en seguida. Bueno, pois evidentemente que a xente foi abandonando as cousas pero hoxe podese pode traballar de outra maneira máis industrial, porque ten condicións. Eh non se fai. Ten unhas posibilidades ademais, unha característica que lle vou dicir, que é o pemento de punxín. O pemento de punxín é uh -huh. é un dos primeiros pementos que se conoce en Galicia. A partir de iso xurgen moitas, Pois ni siquiera ten unha denominación de orixe, non hai absolutamente nada. Eso habría que explotalo, porque sin dúda, ten unhas características extraordinarias. Se uh -huh. se explota, seguramente pois pues, moitos restaurantes empezarían a e esa é unha comercialización que a punxín podría lle dar un plus. Eh, en cuanto a a todo tema industrial, por exemplo, eh, Punxín como non ten un plan general. Se temos que ordenar con un plan general para poder determinar o territorio, como estruturamos, donde construímos, donde, donde, podemos facer un parque industrial, temos un, un tema que é a conexión ca autovía. Estamos, estamos a, a, menos de 200 metros dunha conexión en Listanco, con Punxín, ca autovía, a menos de 200 metros ten unha conexión. Pois pues iso hai que, hai que impux, impurnar, eh, impuxar, para construíla e temos aí, aí unha zona de terrenos que se facemos un plan general, podíamos facer un, unha zona industrial. Onde uh -huh. por qué? Pois, pues, pues, complementala con maside, con con carballiño, sí. porque non tenemos que luchar. Para eso son as son institucións. Sí, claro. Eh, punxin, pues, además eu creo que hai que buscar a, a maior convivencia posible. Estamos un pouco desunidos, somos seis parroquias cada, un... bueno, pois pues, o doordo municipal, ten que velar porque eh, pues, a, a darlle asistencia a esas parroquias, eh, pues, teñen as súas tradicións, as súas festas, sí. por que non o Concello ten que, non é só o Punxín, o Pueblo, ten que, pois pues, <laughs> pues, hai, Barbantes, hai Aurantes, hai Vilela, hai Villamoura, etc, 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 que temos que, temos que tamén, o Concello ten que velar por, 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 darlle, por darlle vida a, a, todos estes, a, a estes pueblos, entón manten eso. Eu creo que, a ver, se si evidentemente a festa de Punxín, o San Mentiro, hai que potenciar, o San por que non <laughs> potenciarlo, pero con as quertas, con, van a traer unhas orquestas, parece moi ben, pero tamén hai que aproveitar esa esposa para darlle un carácter deportivo, cultural, eu creo que eh, poñer unha semana cultural para os amantes, uh -huh. decir, a, algo máis, que sea máis proveito, algo máis sí. proveitoso, ententes? Temos os nosos rapaces, os nosos xóvenes, buscar algunha cousa. Temos unha fundación tremenda que que uh -huh. que extinguir unha, pero bueno, aí vai a seguir, temos igual alguén edificio de de da fundación Benigno Quiroga, pois pues tamén, eh, hai que darlle ese sentido cultural que uh -huh. que ten. Eu pensaría en crear algún, pues, algún premio anual para, para, para honrar o honor de, de, de do noso benefactor, de, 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 don Benino Quiroga, e incluso buscar unha especie de hermanamento cunha cidade onde ele estuvo en Chile, Eh, para que, eh, porque Ila ali ademais creou un hospital que ora é un centro de investigación, pois pues, con Punxín, é dicir, hai que buscar cousas primeiro que honrar as persoas que fixeron ben e tamén que nos poden servir de eh, eh, pues, acicate para, para dar a conocer punxín que tamén é moi importante quero dicir que hai muchísimas, factores eu quero dicir aos veciños de punxín que se chego a ser alcalde primeiro A parte destas cousas que estou comentando, eu creo que hai que estar moi en contacto cos veciños. Eh, non é só esperar os veciños que veñan, que tamén na institución, sí. que é a casa dos veciños, evidentemente é a casa dos veciños. Pero eu, a mim eh, se chego a ser alcalde, eu cada dous meses, que é más ou menos o tempo que facemos os plenos, eh eu quero me pasar por todos os os hmm. os núcleos de poboación eh pois pues, para escoitar os veciños porque hai xente que a veces ten dificultad para acercarse sí. a... Entón, eu quero ir, eu quero ir aos veciños, escoitar aos veciños no seu polvo, escoitalos, e ver as necesidades que teñen, uh -huh. e intentar cumplilas. Sí. E se ao cabo dos outros dous meses non, non poden facer explicarlle por que se retrasa o tempo que hai que... Ver. Entón, eu quero estar co veciños de Punxín, non só no Concello esperando que veñan por ali. Non, non, eu vou ir aos pueblos dos veciños eh, mínimo dúas eh cada dous meses para escoitalos e dicirlle como van as cousas do concello e poñerme a traballar por os veciños. Eh porque eu creo que esa cercanía que a veces uh -huh. se, "Ah, a institución municipal é por veciños", está no, eh, non non se produce esa cercanía de verdade. Moita xente, sí, "Ah, o alcalde", non, no, o alcalde ten que estar por os veciños, uh -huh. entende? Porque somos poucos, entonces eso é necesario. Por tanto, esa cercanía Ese cuidado nos servicios sociales, porque evidentemente somos un, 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 pueblos con xente mayor. ¿Cómo? Os servicios sociales ten que ser a base, Entende? Porque se queremos eh, que a xente este ben, o primeiro que temos que cuidar son as persoas que fixeron o ben por nós. Sí. Son as persoas maiores. Sí. Entón, eh, eh hai que ver caso por caso. Se si, si hai que facer unha prestación social, hai que ver caso por caso. Decir, vale, pues, facemos para todo o mundo, non? Porque a mí todo o mundo claro. non ten a necesidade. É que unha hora eh, cuidamos Non, pois pues, hai unha persona que o millor lle chega unha hora que lle vayan a facer unha limpieza e outra persona que necesita tres. Sí. Entende? Porque porque ten outra, entonces mm, hai que eh, ir caso por caso. Eh, por suposto, mm, pues, eh cuidado da cultura, como eu digo, moi importante, uh -huh. cuidado da xuventude tamén, eh porque son o noso futuro. Sí. En, son o noso futuro. Por tanto, eh xe digo, eh comunicación eh, eh, estar por veciños, solventar os problemas, que o Concello sea a casa, que se sintan cómodos, que sepan que van a vir a falar co alcalde, que é unha persona cercana e unha persona que está, quer escoitar e arreglar os seus problemas desde o ámbito municipal. E darlle, darlle solución aos problemas. E ao mesmo tempo, pues, pois, as nosas potencialidades, impulsar todo o bo que temos, que é moito, aunque puñxen é moi pequeno, pero é moito, é eh, facer de Punxín pois pues, un pueblo eh, cómodo, que sea atractivo, que veña xente nova, nós queremos, por exemplo, na web do concello, pois pues, eh, falar cos veciños que queren vender casas, poñelas ali uh -huh. e eh, fortalecer esa venta para que veña xente, eh, eh, intentar que veña xente a, a Punxín, que vamos, vamos a menos. Entonces, eh, eu creo que sin salirse do que é a competencia municipal, porque non, a competencia municipal é a que, por tanto, eu non, non quero, entende, teño que a facer o que, o que podo, eu o que teño, pero co que podo, podo facer moitísimas cousas, os, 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 os veciños van a estar contentos, porque os veciños piden pouco, piden, nós somos, somos galegos, somos acostumbrados, non necesitamos moito, pero necesitamos certas cousas, O que non pode ser é que unha señora que ten un problemiña ali diante da casa que ten un bache ali e que, e que leve catro anos dicindo yo, mira, aquí, si vas aquí con un pouco de cemento que, que, me, que me vou a caer en catro anos non no, no se soluciona, é dicir, son cousas pequenas, sí. moi, en moitos sitios e iso que nos dá a felicidade os viciños, os veciños, os veciños a felicidade. pequenas cousas, entende? Aquela luz que está un día así outro, tamén, pois pues, estáse marchando, non, non non sí, funciona ben a conexión, hai que estárlle chamando, chamando. Entonces, entonces non ter un servicio rápido para que atenda as cousas, que nos... xe digo, o 30%. Pois pues, estamos hablando de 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 de, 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 de 150.000 euros. Quedou sin gastar. É do noso era para gastar por e non se gastou. Bueno, pois hai un montón de cousas que con 150.000 euros podías arreglar en Punxi. Sí. Bueno, pois non se non se fai, non se fai. porque non lles interesa, están outras cousas. Eu eu non quero, a verdade, a min ni me ni, ni, ni me interesa falar da da, da do do goberno. Eu, eu quero eh, porque agora chega o momento de dicir, mire, eu Eh eh, eh xa me olvido do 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 goberno, porque además é perder o tempo, porque leu 4 anos, hm mmm, chegas alí, non dicen nada, votan eh, marchas, o que queren é que acabes pronto. A ver, xente desagradable. Politicamente digo, lle verdade, en Puxín é desagradable. Entende? Porque a veces eu vou eu gusto un debate, dicir pues, o alcalde aquel, pois, rebata debatache os concejales, Fixes unha cousa <laughs> que é incrible, é incrible. O alcalde ten eh, son eh, catro uh -huh. Un independiente máis do Partido Popular Entón ten tres concelleiros uh -huh. Que forman o equipo de goberno En catro anos En catro anos non lle asignou ninguna competencia Ninguna aos concelleiros que ten Os concelleiros que ten solo Son para chegar ali, levantar a mão Non poden nin falar Porque non ten O normal é que, bueno, usted servizos sociales sí. Usted educación uh -huh. Usted cultura, usted urbanismo claro, Asignamos unhas competencias Para Bueno, pois pues o, o alcalde é tan competente tan competente que non, que non lle asigna ninguna competencia a, ni, a ningún concelleiro. Entón, claro, eh, usted, cando quere chegar ali a un pleno e quere falar con un concelleiro e dice, para que vou falar con un se si non ten competencia ninguna? Anque me quere decir algo, non é competente. Porque eu digo, oiga, os servicios sociales, os que é o concellal de servicios sociales, non están funcionando por isto, por isto e por isto. Pero como non lle asigna ninguna competencia, o, alcalde, o concellal dime, mira, é un... Entón, é dicir, este é un desastre. De, de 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 gestión. Claro, por eso qué vamos a falar? No, vamos a falar de a ver si podemos falar. Entonces eu eh xa esa un poquillo este tema. Quero dicir aos vecinos de Punxín que a mí me parece ben o a política, que a máis a me gusta má política, uh -huh. e, e ter a política, eh cada un ten a súa ideología política eh pois un o PP, o PSOE, o BNK o todos os partidos que son respetables, e a mí parece moi ben que haxe partidos e que acudan ás eleccións, uh -huh. e que ao final as eleccións é unha festa da democracia. Pero, cando estamos falando de puxín ou dun polo pequeno, eu sinceramente, a ideología, a, a mí, eu cando falo dun polo pequeno é solucionar os problemas, os camiños, os servicios sociales, atender a que a persona maior que en vez de unha hora necesita tres. Sí. Entende? Eh, eh, si fai falta, pois é un tema de urbanismo, pois é pois pois un tema de un animo, o señor que non lle deixan facer a casa, hai, pois hai que ir á demarcación de carreteras, uh -huh. porque, porque lle están pedindo máis metro, pois, pois o alcalde colla vai con ese señor a demarcación de carreteras ou ao servicio do que sea, entende, dicir, mire, isto é injusto. Entón, claro, eu que me falen, a ver, eu o sea, de política, para estas cousas non son política. Entón, eu digo yo ao veciño de Puixín que, moi ben, que cando veñen as eleccións de autonómicas ou, ou as generales, pero cando falamos, eu pido, cando falamos de, de Punxín, hai que mirar as persoas que van a, a intentar gestionar ben Punxín. Porque gestionar ben Punxín é gestionar a súa carteira. A, a, gestionar a súa carteira. O sea, non é que eu son de o, o, partido... Non, non, cando, se gestion, cando, cando usted lle vai a dar o voto a unha persona para alcalde, vai a gestionar a súa carteira. Se si lle gestiona ben, a súa carteira crece. Se lle gestiona mal, o pueblo está... Então, cando quere vender algo, non ten a queño vender. Cando quere vender a súa casa, non ten a queño vender. Cando quere chegar del Dorense, e tal, chega acerca de... E reventa a roda no, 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 no bache da... entonces Entón, está gestionando a súa carteira. Entón, Respetando o voto de todo o mundo, me parece fantástico e aí eles deciden, pero o que lle quero dicir aos veciños de Puxín é que cando cando voten o, o seu alcalde, a persoa alcalde, que miren quen lle pode gestionar, ben? A, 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 a súa cartela ten 4 anos para decidir o futuro de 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 Puxín. Se si queren seguir así nada, 4 anos máis para nada, ou queren mirar si a ver se si en 4 anos outras persoas ou esta persona neste caso eu ou quen sea, que pode ser outro uh -huh. outro candidato tamén, non estou falando só de min, decir, home, a min este hombre ou esta muller, uh -huh. pareceme unha persona que que lle podo confiar catro anos a ver que fai. Eu creo que eu creo que non é non, non é moito pedir, non? Entón, porque dicen, non, é que esa", a min dime a veces, "No, aí non vaias", díceme, "Aí esa casa, díceme, esa casa non vaias que son de tal". Entonces ya tal eu vou a todo o mundo Porque eu, eu explico allí, mire Se eu non veño a cambiar oste de, claro. de, de, de ideología Oste vote a quen queira Pero veño a dicirlle, mire, eu Quero, eu quero cambiar este pueblo ou villorar este pueblo, intentar poñer un peldaño máis de, de, de progreso neste pueblo. Entonces, é o que lle quero dicir, dame igual a ideología. no, no non vaias, vou a todo o mundo. Entonces o que lle quero dicir aos de Punxín. A ver, eu vou a ir a casa, porque además vou a ir a casa de todo o mundo, de todo o mundo. Además me recibe todo o mundo moi ben. O sea que sí. non independentemente <laughs> non teño ninguna queixa porque me reciben de mara, de maravilla, verdad? De maravilla. Pero pero dicir, mire, non é isto, este isto en Punxín, está a gestionar Punxín, e sí. as cousiñas de Punxín. Entonces é vou no, vou intentar facelo o mellor posible. Entonces o que lle pido é que eh, si ideológicamente non, coincide ca, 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 ca digamos, ca miña o meu, o, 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 meu coche que levo para, para acceder á política eh, eh, aparquemos eso no, no tema de Punxín porque eu vou a intentar eh, as cousas que usted necesita para que Punxín sea un pueblo cómodo, un pobo onde usted este máis cómodo, de máis cómodo e se cumplan as, as finalidades que ten a competencia municipal, que non son máis aladas municipales, sí. vou a falar do que non podo ter competencias Pois, eh, os te onde a min E se dentro de 4 anos eh, eh, Os me pediu un acuso de competencia municipal E eu non lle afixen Ou non lle din explicación de por que non se pode facer Os te, ten todo o dereito Mirando de a mi e dice, mire, os Mentiu Os te diñe, diñe 4 anos de, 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 de crédito Este mentiu Entón, eh, teria todo, todo o dereito Pero como estou convencido, no meu caso que eso non vai a ocurrir, porque se si non podo facer unha cousa, uh voulle explicar por que non se pode facer nese momento ou, ou que sea, eh, seguro que se, que se vai a convencer, porque vou a traballar a 100 ou 100%, pois eh, estou seguro de que, de que vamos a chegar a un acuerdo e que vamos a, e eh, que vamos a, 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 convenir como podemos solventar os, os problemas. Non? E este é un poquinho a, a filosofía non? De, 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 de esta ilusión pois por por neste caso, pois por o meu pobo donde onde eu nacín, onde estuve en que estar eh bastantes anos fora como tantísima xente, sí. pero que pero que volvo, eh volvo para poñer un peldaño que evidentemente isto é cuestión de peldaños. E outras persoas e outros eh, compañeiros teñen que iso en opinión, porque na vida ou se poñen peldaños para subir ou se poñen peldaños para claro, baixar, entende? Sí. entende? Entonces non hai, entonces eu que quero un peldaño para subir, para que isto continúe eh, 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 e eh, pois pouco a pouco que é un polo pequeno, pero, uh -huh. pero teña máis futuro sí, e eh, eh, pode porque ten, xa digo, Punxín é un pueblo un, con moitísimas con boa xente con boa xente e eh, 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 con moitísimas potencialidades que están sin sí, explotar está. porque con pouco que se faga vai se ver moitísimo uh -huh. é un pueblo, o concello, o mellor situado de toda a provincia, entendes? a mínima distancia de Orense, de Rivadavia, de Carballiño, con, con carretera nacional, con, a, a pouco metro de autovías, ferrocarril, que o ten todo, e non se aproveita de nada porque non se fai gestión. E xa non vou botar culpas. Xa digo, non, se fai gestión. E con un pouco de cabeza, con un pouco de cabeza, que tampouco necesita ser lumbreras, entendes? non se, non se necesita ser lumbreras, simplemente poñerlle sentido común, traballar, rodearse dun equipo de xente que, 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 que tamén o faga o unísono sí. e, eh, e contar cos ciudadanos porque os ciudadanos eh, eu eh, digo, se si chego a ser eh, ter a responsabilidade de goberno eh, vou a contar moitísimo cos ciudadanos porque hai moitos ciudadanos que están dispostos a colaborar non fai falta ir na lista non fai falta ir, ir nas eleccións en nada, non, non. Moitos cidadanos que son moi capaces. Sí. Eh, eh, poden vir a Santiago, poden vir a A Ourense, dicir porque son especialistas nese nessas cousas. Uh -huh. Entón eu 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 eh, vou a necesitar de de todos porque Punchín ou facemos todos claro. ou non vai a, non vai pa uh -huh. evidentemente que ten que haber un goberno municipal, pois pues, así está establecido, claro, sí. pero ou colaboramos todos, todos os veciños de Punxín uh -huh. ou senón é difícil porque ainda así somos poucos. Nen, entón, é entón, é unha das cousas que te lle pido aos cidadáns de Puxín, se teño a oportunidade de, de de ser alcalde, a máxima colaboración porque se me axudan un pouco, uh -huh. eh seguro que en pouco tempo vamos a estar moi contentos satisfeitos da gestión municipal de de Puxín uh -huh. e dos resultados, pois. E dos resultados, evidente, evidentemente. Bueno, vemos que colle esa campaña con moitas ganas, que é o importante tamén, pois pues, son dous meses longos de traballo e 4 anos que quedan por diante tamén Evidentemente, sí, a verdad queda moi pouco tempo uh -huh. eh, o tempo pasa enseguida, a verdad sí. que 4 anos pasaron sí. enseguida, imagínate, 2 meses entón, nada eh, agora, vamos, sobre todo estar casente o sea que é uh o -huh. que explicar este mensaxe que estou sí. comentando a vostede, eh nada, eh, fortaleceremos isto pois pues, unha presencia de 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 documentación, uh -huh. xa puxemos eh, unhos carteles por por todos os pueblos eh agora ao salir daqui me vou a, uh -huh. a ir de pas, de paseo por os por, por os pueblos para encontrarme caxente que podo, claro, está traballando, unhos sí. están en Ourense, outros están, pero bueno, o, eh, os martes estou todos os martes no concello de de Punxín uh -huh. e eh, pueblos uh -huh. alrededor todo todo o día falando falando ca xente o fin de semana tamén uh -huh. porque, claro tamén teño que traballar e non me queda moito claro. máis tempo non sí. pero bueno aos martes a partir de agora estarei por punxín eh, os fines de semana pois pues, tamén estarei por os pueblos por nada llevando algunha publicidade do, do programa destas uh -huh. ideas eh, conversando ca xente escoitando tomando nota dos, dos, dos problemas que xa sei de moitos, pero sempre hai sempre uh -huh. hai algún máis dos problemas que surjan para Unha vez que se celebren as eleccións e se teña a oportunidade claro. de ser alcalde de Punxi, pois pues, collerme alistiña dos sí. problemas e eh, un por un e los solucionando. Isto <laughs> non tenía unha ciencia, pero pero si, sí, hai que facelo. <laughs> hai que, <facelo. risas> que facelo. Exactamente. Bueno, pois pues, moitas gracias por estar con nós en seguiremos eh pendentes de como continúa esta campaña electoral. E moita sorte tamén. Moitas gracias De verdade. E aos nosos espectadores tamén moitas grazas por estar con nós e vemonos maña de novo en Acotio.